Me encargaron de presentar a Xavier. Xavier pode falar moito e pode falar pouco. Por qué? Porque o coñezo fai bastantes anos como consecuencia de que se ofreceu varias veces para axudarnos na revista, con traballos, con artigos, e tamén con exposicións. Na tenencia, que me recordo, que se fixeron dúas moi interesantes, que eran unhas exposicións preparadas por él, de tipo itinerante, en ese transcurrir nos meteu a nosotros tamén, e veo aquí. Ben, Xavier, para min, é un amigo, e tamén é un mestre. Por qué? Porque eu cando tivo que dar consulta con él. Ou non é así? Bueno, pues lo que se pueda se ayuda, pero casi ao revés. Non é certo. Non é certo. Entón, a mí me encanta o camiño que colleu últimamente porque está tratando de investigar todo o aspecto da cultura da pesca, sobre todo do Golfo Ártago. Para mí o Golfo Ártago é algo que descubrí fai moi pouco, fai anos, porque eu estaba bastante encellado a ver a ría desde, digamos, desde o Puente de Ouro, ou desde Camas, ou desde Redes, ver a Marola. Non veía moito máis, e menos asociar a rías. En cambio, cando Xavier traballa nestes temas relacionados coa cultura das ribeiras, a cultura de mar, nunca menciona as rías, sempre menciona o Golfo Ártago. Isto a mí me deu que pensar. Despois teño un amigo que tamén é un home de covas moi experto en temas relacionados co Golfo Ártago. Bueno, pois entre os dous abrimos. Empecé a pensar que era un error moi grande ver como eu vim de pequeno, de mociño, de maior incluso, o Golfo Ártago, desde Pontevedra hacia Marola. Non, é unha parte moi pequena. Hai que verlo en todo o seu conjunto. Porque, además, é unha unidade ecolóxica. Esta unidade ecolóxica non está estudiada como realmente ten que estar, non? Entón, todos os traballos de Xavier para min teñen unha importancia moi grande. Por qué? Porque me fan entender moitas cousas que eu de neno vivín, de mozo vivín, nunca nadie máis explicara, ni nadie me falou delas. Logo tamén é un home que non só se limita a traballar, digamos, na zona próxima, non. El estuvo incluso ahora, como se chama o povo vasco, ese non estuvo hecho de pouco. Zumaya. Estuvo en Zumaya, con unha conferencia sobre estes temas, sobre esa cultura de ribeira, dos pescadores de ribeira, que está esquecida, totalmente esquecida, cando isto é unha contraposición a moitas das cousas que se están facendo a nivel oficial. O sea, cando a nivel oficial se deciden algúns aspectos relacionados coa pesca, relacionados coa conservación do peixe e tal, moitas veces se fan en contra desa cultura que durante séculos se desenvolveu na ribeira. E moitas veces non se acerta. O sea, quizá hoxe tenemos unha ría en outra situación se nos guiáramos polo que sabíamos os nosos anteros e non polo que fixeron nos organismos oficiais. Ben, o traballo de Xavier vai sempre en este camiño de confrontar o que é a cultura da ribeira, a cultura tradicional coa cultura oficial, pero dunha forma documentada. Ele estudia, investiga e saca unhas conclusións que depois recollemos os traballos. Entón, ele aquí na Agrupación Institutiva de Camouco non é un personaxe, digamos, alleo ao noso, digamos, pasado. Por qué? Bueno, porque sempre nos visita moito, falamos moito, nos aporta moitos traballos que logo nos insertamos na revista ou, como vos comentaba antes, nas exposicións. Entón, creo que a mellor presentación que podo facer deste home é dicir isto, que é un home máis da Agrupación Institutiva de Camouco. Contamos con el para todo.
Bueno, hai unha cousa que tamén quería dicir. Naceu en Cuba, 1952. Entón ten unha semellanza comigo, porque eu nací en Castellón. Entón, cando era negro, se querían meter comigo, o que me dicían era: este non é galego, é castellonense, naceu en Castellón. Entón, cando eu leí unha nota que me pasou de que nacera en Cuba, este ten o mismo probable que eu, non é galego. Sí, pero bueno, sendo cubano, pues tampouco eres estranxeiro. Tampouco é estranxeiro. O mellor son máis estranxeiro. Bueno, claro, sí. No, certo que nunca tuvo problema ningún. Moi ben. Sí. Bueno, pues, adiante, moitas gracias. Bueno, gracias a ti. Vale. E a todos vos. Un gran admirador voso e concretamente de Ernesto pola labor, aunque solo sea por poder falar aquí con todo o que significa este edificio, ¿no? Para calquera persona, se además eres cubano, pues máis, ¿no? Pero a labor que fixestes vosotros, se o resto das parroquias fixera o 10%, Galicia sería famosa en todo o mundo. E como admiración por parte miña a todo o que facedes vosotros. Bueno, entonces, como comentaba Ernesto, vamos a falar do Golfo Ártabro, da pesca de hai 100 anos. E unha época de gran conflicto que huera, ¿no? Ahora, bueno, esta película, para cambiar a... Esta película é das máis antigas que hai sobre a pesca, digamos, de os mariñeiros, ¿no? De Bueu. A ver, espera. De Masó, está no Museo Masó esa película, e, bueno, é das pouquiñas cousas que se poderon salvar de imaxe icónica daquela xente, ¿no? Daqueles
Bueno, entón vamos a empezar, vamos a intentar identificar a esta xente que está navegando neste barquiño pintado por Serafín Avendaño, un pintor de Vigo, hai 100 anos, e entonces vamos chamarlle a sabiduría das ribeiras pescadoras e o santuario Ártaro. Este é o período fundamental da narración, 1873, falaremos abondo dese ano, e termina no 1916 en plena Guerra Mundial, na Primeira Guerra Mundial. En ese período vai definirse o que era, a cambiar completamente o que era a pesca tradicional cara a pesca industrial. Ata hoxe, falar desto significaba análisis desde métodos de pesca, tipos de embarcacións, artes, especies de peixes, recursos naturais, sectores económicos implicados, transformación, conservación, transporte, distribución, mercados, construcción naval, centros industriais, unha chea de cousas, non? Se conoce, se sabe, se está publicado xa, non? Un libro fundamental este de Jesús Giraldez, que é do ano 96, que na introducción deixa caer un parágrafo que merece a pena ler, non? Dice: a advertencia de hai casi un século das sociedades de mariñeiros convértese en premonitoria, matando as xeracións novas a existencia da especie periga, e do desequilibrio a extinción total hai de por medio o tempo nada máis. Isto decía as ribeiras pescadoras. Giraldez non volve a tocar o tema, pero deixa esta bolla aí, como decimos, xa era outro que fale desto. Dá a entender cousas moi importantes, que había uns conocimientos previos, non? El vai dedicarse a explicar moi ben o que era este período, pero desde a perspectiva do economista. Moi pouco despois, outro libro, Historia da Pesca de Galicia, coordinado por Carmen Fernández, e con moi boas asignaturas, dice tamén na presentación que na investigación pesqueira existía un importante déficit de propostas sociopolíticas e de estudios de movimentos sociais. Estamos falando a fines do século XX, hai non máis que 24 anos, 25. Efectivamente, nos metemos aquí este plano e está desenfocado. Non podemos ver aos mariñeiros. Podemos ver a embarcación, está estudiada, o que pescaban, técnicas, mercados, distribución, transformación, eso todo está estudiado. Pero os mariñeiros non sabemos quenes son. Ata só hai 14 anos que Dionisio Pereira publica este libro no que dice que xa é tempo de que os oprimidos do mar recuperen o fío da súa memoria. Entón, por fin alguén é capaz de facer un libro contando o que era fundamentalmente o sindicalismo mariñeiro. No ano 7, que eu saiba, o primeiro artigo sobre a muller no mar sale na revista Ardentía, dedican varios artigos sobre o caso, non? Aparece a muller no mar, antes non. Falando a nivel local, no cuaderno do Ateneo un mes, publicase un traballo de Carmen Lujilde, o traballo da muller no padrón de Pontedeume no 1924. Resulta que no padrón de Pontedeume había 5 mulleres traballadoras no sector mariñeiro. Afortunadamente, hai outros documentos, neste caso gráficos, que nos dá a pista de que, sí, no mar non están as mulleres, pero unha vez que chegaba o peixe a terra, eran as mulleres que xestionaban o asunto. Que o padrón falseara o asunto, non lle dera importancia, o que fora temporal, eso é outro problema. Na documentación oficial non aparece, pero evidentemente estaba a muller traballando. E entonces, pouco a pouco, vanse completando o panorama daquela pesca, antes só desde a perspectiva dos economistas, e agora xa con estas novas aportacións. De feito, este ano, hai mes e medio, publicouse este libro, Galicia un marco en historia, tamén máis de unha dúcia de asignaturas importantes, no cal xa se recolle os sindicatos,
o mundo asociativo, xa se recolle a muller, e, por suposto, que se sabía de antes tamén. Pero ainda seguimos sin ver a los mariñeiros. Ainda sigue desenfocado o asunto. Por qué? Porque antes dos sindicatos, os sindicatos empezan cando a pesca industrial, no 1903, empezan os primeiros sindicatos, as primeiras asociacións en 1900. Pero antes non había nada. Non había mariñeiros artesáns, non había mariñeiros tradicionais. Non falaban, non decidían cousas. Pois claro que facían cousas, que decidían e tiñan autorregulacións. Pero por que non os vemos? Porque ninguén os estudiou. Simplemente. Afortunadamente, non é cousa de Galicia. Este pequeno texto corresponde a un tal McGowan, un traballo para a FAO, de 2002, no cal dice que cando naceu a moderna ciencia pesqueira a finais do 19, a bioloxía e a economía estaban adiantadas, mentres que as ciencias sociais aínda estaban na súa infancia. A herdanza destes primeiros comenzos vense na ordenación pesqueira actual que ignora a perspectiva social. Fala de finais de sexto. É preciso enfocar a pesca como fenómeno humano, integrando preocupacións sociais e culturais, nunha ordenación eficaz que mire tanto pola conservación do peixe como das ribeiras pescadoras. Isto era un problema mundial. Os científicos non tiñan en conta a perspectiva social do asunto. Evidentemente, aquí non só hai unha miopía científica, hai unha intención ideolóxica, porque sabían perfectamente que isto era parcial nada máis. Moi ben, vamos a falar tamén desta cuestión. Ben, as ribeiras pescadoras. As ribeiras pescadoras, para nós, para a legislación, desde o século XIX, coas constitucións liberais, non existían. As ribeiras pescadoras non tiñan entidade legal. O liberalismo non negocia con colectivos heteroxéneos e transversais. Negocia con individuos ou con colectivos sociais moi concretos de identificables. Unha ribeira pescadora que eran todos. Pero non eran estes son do ano 60. Estes xa os entrevistou Ernesto. Nos temos que fixarnos nos pais e nos avós destes. Non os entrevistou ninguén. Como vamos a localizar o que decían? Non. Vamos a ver a sorte que temos. Non? Desde logo, eles dominaban as ribeiras en todas partes de Galicia. Non? E eran marineiros artesanais, moitas veces facían as mesmas redes, facían as mesmas embarcacións e traballaban de forma organizada nas rías. Ben, pero vamos a acercarnos a esta xente e vamos a descubrir algo, pero temos que utilizar ferramentas, conceptos. Vamos a falar de autorregulación das ribeiras. Xente que, polas experiencias acumuladas e transmitidas, é capaz de chegar a acordos colectivos para unos objetivos, que no caso concreto deles, era respectar a biodiversidade. Hai unha frase que ainda escoitei hai 4 ou 5 anos a unha muller que entrevistou a Enrique non hai moito, chamábase Francisca Priegue, tiña 100 anos, morreu hai pouquinho, de Baralló. Por moitos anos levou a cofradía de Baralló. Decía, ahora xa non hai quen ordene, antes ordenábamos por nós mesmos. Esta expresión escoitei a moita máis xente. En por nós, ordenábamos en por nós, nós sabemos o que hai que facer, non necesitamos tutelas, non deseadas e non necesarias, o sea, nós sabemos o que temos que facer. Ben, este é un concepto que vamos a utilizar. Sabedorías transmiten conocimentos, toman decisións, as defenden. Por exemplo, vamos a veda. A veda da sardiña era dende a Idade Media, máis ou menos do 15 de febreiro ao 15 de xuño. Era unha veda natural, non era bo pescar esa sardiña para a salatón, para o salgado. Era unha veda natural, pero respetaba. E con eso salvábase a biodiversidade da ría. Ben, eso é unha sabiduría transmitida. Vamos ver como se perde o control da veda. Eles o sabían. Outro concepto interesante, outra ferramenta perfecta
Extractivismo. Esto acaban de inventarlo. Hai 15 anos os economistas de Latinoamérica. Con extractivismo definen a intervención, a extracción de recursos naturais, considerando a naturaleza como un almacén a libre disposición, e que non teñen esa extracción, non ten en conta as necesidades dos colectivos implicados directamente, da xente local. Entonces, este extractivismo é un concepto que tivo gran éxito, xa se utiliza na foresta, nos bosques, na despoblación, arrasamento dos bosques, na agricultura intensiva, por suposto na minería, se utiliza tamén na pesca. Entonces ahora se está falando de extractivismos, pero é clave para a nosa narración. E outro palabra inventado hai 10, 12, 15 anos, epistemicidio. Hai uns conocimientos transmitidos que de repente desaparecen do mapa. Isto como sucede? Como se corta a transmisión dos coñecementos? Vamos a estudiarlo, pero pode haber intención. Nese caso estaríamos caendo en epistemicidio, destruir o conocimento. Iso quer decir epistemo, coñecemento. Moi ben, con estas ferramentas e co consello, atendendo un consello que me deu Tino, de que hai que falar da sardiña, porque a sardiña, os que estamos metidos no tema e tal, sabemos que era moi importante hai 100 anos. Pero para a xente nova, a sardiña, vai a un supermercado, non hai sardiñas na peixería e nin se dá conta. O sea, hoxe en día non ten maior valor. Pero no tempo que estamos falando, e como ben sabe José González, o que escribiu ese texto sobre a homenaxe a sardiña, era moi importante tamén aquí en Redes. De feito, a exportación do salgado era a segunda exportación galega, só despois do gando, nestes tempos que falamos. Entón, José González di, si me sichan, votos aí, falando da xente de Redes que non comía máis que sardiña, que se o apreten e os que escurren, botas aí das sardiñas, non? Pero isto non era unha cuestión só de Redes. 100 anos antes, dous grandes expertos da pesca en España, Mariano de la Paz Graels e Cesario Fernández, escriben que a sardiña salgada é o económico indispensable alimento que os mozos de labranza, os obreiros das fábricas, os artesáns de escasa fortuna, toman fritidas, asadas, moitas veces crúas, aderezadas, cunhas pingas de aceite ou sin aderezar, acompañadas dun anaco de pan e un grolo de viño ou carne. Mesmo o exército e a mariñeiría consumen cantidades inmensas de sardiñas. Era a proteína do pobre, naquele tempo do 80% da población. Preparando esta charla, encontrei un libro rarísimo, do ano 38, Pratos de guerra, e dá unha serie de recetas para poder preparar a sardiña que non sea monótona, porque ao mellor podía distribuirse sardiñas e de repente darlle opción a xente como poder comer. Este libro era o inicio dunha serie de diferentes libros que empezan coa sardiña. Non falan de Galiza porque era da República este libro. O cociñeiro era republicano, da banda republicana. Pouco alimento podían distribuir, ao mellor podían distribuir algo de sardiñas e por lo menos que se aproveitara o máximo posible, con esa intención de que quitaría a xente a fame, o último recurso que lles quedaba. Falar de sardiñas salgados, evidentemente hai que falar de Salinas. Quen controlara as Salinas controlaba o petróleo da época, non? E isto non é unha exageración. Estes cabaleiros son burgueses pintados por Rembrandt e que desde o momento estaban en loita con Felipe III, cos Austria, e entonces querían a independencia e a base deles era o arenque, era a gran economía dese imperio que vai ocupar o mundo, o imperio holandés.
Entonces, Felipe III cortólle o acceso ás salinas que eran de Portugal, pero daquela estaban dentro do mando dele. E entonces, o primeiro avance do Imperio holandés no océano, no Caribe, contra o Imperio español, foi ocupar unhas humildes islas, as Antillas Menores, as máis menores das Antillas Menores, xunto a Venezuela, onde había salinas. A importancia desta materia prima para ese imperio que logo vai a mandar no século XVII. Podían aguantar, hasta aí xa non podían aguantar máis. Tiña que defender o seu campo. Bueno, a nivel de comunidade local, que houbera sardiñas era fundamental, non? E que a cuestión era como se repartían os beneficios tamén. Bueno, vamos a empezar xa con estes preámbulos no noso período en Artabria. Que nos encontramos no comezo do período? Embarcacións tradicionais, carpinteiros de ribeira, como ben sabemos, no exemplo de Redes, no Pedregal, aí facíanse lanchas do xeito, facíanse galeóns, e sabemos xa, porque estuvemos revolvendo nos papeles da Xunta de Mariña de Pontedeume, de que polo menos 40 mariñeiros eran non só armadores, sino constructores da súa buceta, polo menos. Outros facían varias e outros dedicábanse xa propiamente a ser carpinteiros de Greira. Pero que está moi divulgado o conocimento de traballar a madeira para embarcacións, non? Hasta extremos como este é o mismo día, esta lista de aquí. É a mesma embarcación, un galeón, feito con unha grada en equilibrio total, non? Ben, eran milleiros de unidades de pesca familiares que tiñan acceso autorregulado ao recurso e aos mercados. Ben, salimos do período, 33 anos despois, hai estaleiros, hai barcos importados de ferro, unhas máquinas desconocidas aquí, poucas empresas e milleiros de asalariados. Do Imperio do Salgado, que había 240 almacéns ao largo da costa, pasamos a que siga habendo salgados, pero o mando da transformación pasou a Unión de Fabricantes de Conserva, que xa dictaba a política estatal sobre a pesca, non? As conservas. Eran catalanes. Que eran catalanes. Fundamentalmente. Non só, pero bueno, sí, fundamentalmente. Algúns conseguiron investidores terrestres, que non tiñan nada que ver co sector, importar estes voos e facendo unha integración vertical, unha empresa que tiña voos, tiña vagóns frigoríficos, que era a máxima tecnoloxía da época, e tiña postos de venta. Neste caso, Pescaderías Coruñesas tiña 17 postos de venta en Madrid, aparte dun almacén central distribuidor. Marcaba o precio de Madrid. Esta concentración de beneficios foi espectacular. O sea, de repente, unha empresa conseguía concentrar os beneficios, pero de forma bestial. Moi ben, e da xente, pasamos dos compañeros das artes maiores, que traballaban en conxunto, pasamos aos sindicatos, compañeros nos sindicatos de clase, nos cales destacou Despertar Marítimo, na Coruña, en Pontedeume, Sada, tiña diferentes sedes, e mandaba no mundo laboral no farto hasta a Guerra Civil. Paralelamente, como efecto colateral, bueno, pues moitos mariñeiros van quedar sin traballo e van ter que marchar, xa marcharan antes outros, pero a gran oleada vai ser cando teñen que marcharse, como estudiou Ernesto, perfectamente a traballar nos viveiros de La Habana e pescar no Golfo de México. Moi ben, en todo caso, cal é a polémica? A polémica é como, quen e cando acceder aos recursos naturais, técnicas e tecnoloxías intensivas ou selectivas, respectar ou non a biodiversidade e como máximas de diversencia, libertade de pesca ou autorregulacións. Este vai ser o gran debate. Temos que ter en conta que a interacción do colectivo mariñeiro entre sí e o medio natural é a cultura. Que é cultura?
é moito máis que etnografía, folclore e restos materiais, que son cultura, pero a gran cultura é como nos relacionamos entre nós e como nos relacionamos co medio, evidentemente. E entonces vai haber un debate cultural. A cultura mariñeira, das ribeiras, baseada en autorregulacións, compromisos e respecto pola biodiversidade, vai ser desafiada pola cultura extractivista dos investidores terrestres que coa libertade de pesca non recoñecen máis limitacións que a demanda dos mercados ou a propia capacidade de captura. Se o vendes, colle e déixate de rollos. Esa é a máxima práctica do extractivista. Se non o vendes, non. Este problema pasa aquí neses anos. Ao mellor hai lugares no mundo, esta foto collina de internet, ao mellor hai lugares no mundo onde non chegou o problema, ainda siguen pescando de forma artesanal. Pode ser que este en alguna esquina este unha comunidade antigua, non? Pero o normal é que o debate este vivo, este o debate entre a cultura e as prácticas tradicionais, artesanais a pequena escala, por un lado, e extractivistas industriais e intensivas pola outra. Entón, en todas partes, aquí e alá, as mesmas preguntas, non? Ben, o Golfo Ártico. Aquí pescábase a cuarta parte de Galiza e en Galiza pescábase a mitad do Estado, é dicir, aquí tocaba o 12,5% que xa se estaba suministrando a Plaza de Nova York en ese tempo. Ben, o que nos interesa, que foi autorizado no Cantábrico moi pouco despois, no 83. Entonces, ao sumamos, en este caso, adjudicado a Baixura. E, finalmente, a dinamita. A dinamita inventou unha Nobel un poquinho antes, no 67. E xa motivou a primeira orden represiva no 76. 9 anos. En 9 anos, desde que a patente Nobel xa estaba aquí nas rías. Os camiños do mar son moito máis rápidos que os camiños de terra. Fixéronse campañas de que non se utilizara polos efectos que producía, e tamén por matar peixe, pero sempre estivo perseguida e nunca erradicada, non? Pero eses petardazos anuncian tamén o cambio da época, non? Ben, este aquí temos o resumen do ano 83, que poucas veces hai un acontecimento histórico tan sinalado como ano. Entre este ano e o 16 vai haber 11 batallas entre estas dúas culturas. A veda da Sardiña, da que falaremos, o intento de introdución de parellas de vapor, tamén falaremos del. Logo, no Recado Azul, a Segunda Guerra das Sardiñas, que esta merece outra charla, está aquí explicada. E entón, logo no litoral, na dereita, queda a introducción dos voos franceses e o arrastre local no 3. En amarelo, as victorias dos extractivistas, en negro, as victorias das ribeiras. As últimas e as definitivas foron dos extractivistas. Pero hasta ese momento lutaron para resistir. Moi ben, veda da Sardiña, que falábamos. Había 4 meses que se respetaba a veda e era un compromiso de todos, evidentemente, imaginarnos en redes, a veda, tal, que salira un médico a pescar, con o compañero, estamos todos vendo, non? Era un compromiso colectivo, era un sinal de identidade, ¿no? do colectivo dos marineiros. Pero era para, tal como dicen, descanso sosiego da sardiña, que non está en sustancia para salgas, normal, e respecto ao ciclo reproductivo dos peixes sedentarios, de outro tipo de peixes que había. En frente aos extractivistas, primeira gran actuación dos extractivistas, que piden a abolición da veda. Son os conserveiros daquela 1, 2, o ano seguinte 3, 4, non hai máis conserveiros en Galicia, que queren que non queren pechar as fábricas 4 meses porque a demanda dos mercados internacionais exixe todo o que levantes ou vendes.
ao mesmo tempo, todos son armadores de sábegas e queren sardiñas todo o ano, pero queren pescalas eles. Hai unha correspondencia, unha curiosísima no Ministerio, neste momento, cando ao principio determinados políticos póñase ao servicio dos conserveiros e piden para darlle de comer aos mariñeiros que están pasando fame que se poda levantar a veda. Entonces a Comisión Central de Pesca contesta, vale, para artes non intensivas, o xeito e chega a decir o pincho, pescar sardiñas con pincho. Bueno, para comer, queremos evitar a fame. Evidentemente os conserveiros dicen que non, que como vai ser eso, que tamén teñen que editar deles, que eles teñen sábegas e que tamén teñen dereito porque se sinten discriminados. Evidentemente, non? Bueno, a cuestión que outro tema para falar sería por que os conserveiros teñen sábegas? Por que esta anomalía, unha malformación da pesca galega non sucede no Cantábrico, non sucede en Francia, onde o pescador ten as redes e o conserveiro ten a fábrica e teñen que negociar entre eles. E o pescador é un colectivo forte porque é o que ten as redes. E o conserveiro é un colectivo forte porque é o que ten as fábricas, pero hai que chegar aos reglos. Se eu teño a fábrica e teño as redes, quen é o marineiro? Para que vale? Se eu teño a arte máis intensiva e teño permiso, para que teño que negociar? Isto é unha malformación que foi denunciada no seu día, e non está escrita nos libros. Ben, quen apoia as ribeiras? Os capitanes generais do Departamento de Ferrol. Apoian, resisten e queren defender a veda porque saben que beneficia aos conserveiros pero perxudica a todos os demais. Médicos humanistas, un personaxe que hai naqueles anos, o tal Médico Rodríguez e outros, que é xente intelectual a favor do povo, e as ribeiras están silenciadas porque non están reconocidas como entidade. Quen apoia os extractivistas? Os conserveiros, fundamentalmente, e as forzas vivas, que se conocían como forzas vivas, diputados, senadores, os políticos, catedráticos de Santiago, xornais e grandes armadores, son os que apoian a abolición da veda. É unha victoria extractivista, é longa de contar, despois vos digo, se queredes máis, xa está escrito isto. É a victoria extractivista só en 5 anos da instalación da primeira conserveira con socios franceses en Masó, foi abolida a veda da Sardiña por primeira vez dende a existencia da normativa escrita. A biodiversidade das rías quedou sin protección durante todo o ano. Hoxe, en Bueu, que foi o epicentro desta campaña, ese é o cruce fundamental da vila. A dereita está a fábrica Masó, o Museo Masó actual, e chamanlle a esa avenida, que é a avenida industrial, onde estaban os almacenes de salga e as conservas, chamanlle Montero Ríos. A rúa que sube, que é a rúa comercial, chamanlle Eduardo Vicente. Os dous políticos que máis destacaron na defensa da abolición da veda, ao servicio dos conserveiros. Tiveron estas rúas, xa na época do bipartidismo, antes de Primo de Rivera, vanlle las quitar cando a República e despois do franquismo volven de desar. Anécdota circunstancial de que, digamos, logo falaremos tamén de que referentes temos. Ben, segundo exemplo vamos a analizar. Intento de introducción para illas de vapor. Aquí vamos ter moita protagonismo. Porque os pescadores de Mugardos, de Bouzas, pescaban ao palangre no litoral para exportar por ferrocarril. Os de Mugardos descargaban na Coruña, os de Bouzas descargaban en Vigo. Estaban especializados en peixe branco, que por primeira vez tiña mercado gracias ao ferrocarril. Entón, empezamos a Bollomolo, ao Besugo, a merluza, a pescada, empezan a pescarse con palangre. Neses faluchos, que aquí temos os que naufragaron, e
18 mortos, un falucho con 18 marineiros. Iban, vamos, todo con todo, todos ao palanque. E entonces estaba atendido o mercado. Pero resulta que un armador de Vigo, que logo sabemos que era un banqueiro castelán, que fixera cartos comprando trigo e vendendo fariña, e que meteuse no negocio porque era un negocio. Ele era inversionista e entonces armou dous vaporiños, chamábase Valladolid e outro non sei que, e entonces cunha rede de arrastre, formando unha parella como as que fainaban no Mediterráneo e no Atlántico andaluz. Ali se levaban 100 anos traballando coa parella. Aquí nunca se permitiu. Moi ben, entonces, dende que hai constancia escrita, a pesca de arrastre de embarcación estaba prohibida nas augas galegas pola destrucción dos prados mariños, pola captura indiscriminada de especies e tamaños, dende sempre. Estamos falando de Idade Media. Ben, hubo sorte, o armador ante a oposición, bueno, foi tremenda tanto en Vigo como en Mugardos, o armador renunciou e pasou a pescar co palanque. E os de Mugardos e os de Bouzas permitironlle compartir o mar porque iba cunha arte selectiva, como eles. Non eran tontos. É unha mellora ao vapor, pero non arrastra. Usas o palanque, permitimos. Non hai problema. Isto é importantísimo. Entonces, foi adiante o tema da vaporización do palanque. Pero o arrastre quedou cortado, entonces tanto en Bouzas como en Mugardos, as ribeiras compartiron cadadoiro cos vaporiños o palanque. Incorporando elementos industriais pouco agresivos co medio, atendían as novas mercados. O modelo galego funcionaba. Inmediatamente ven a guerra polas sardiñas. Non podo pararme porque é outra charla. Esta que era só 3 mapas, para que teñades unha idea. Ante un negocio que medra, investidores extractivistas teman concentrar os beneficios en poucas más. Entonces, empeza aí. O que está en azul son técnicas tradicionais, o que está en negro son as industriais. A mitad de camiño pasa isto, establecese o santuario, queda para dentro desta ría, queda o santuario para a pesca tradicional, e como zona de sacrificio queda a ría de Coruña e o exterior. De maneira que os humildes xeiteiros de Oleiros prohibironlles pescar os artes de sempre de toda a vida nas fases de sempre. A cambio, conseguiuse que aquí non entraran os outros. Nas Rías Baixas conseguiron unha liña para todos. Aí non entrou en ningún sitio. Nas Rías Baixas movilizaronse moito máis. Como terminan? Bueno, pois xa desaparecen os colores azules, queda xa casi como unha burla. Queda a xávega para utilizar desde redes para cabanas, casi como unha burla. E o resto xa concedido para a industria. Moi ben, aí están as outras 7 batallas, con as victorias dun e doutro. No litoral hai estas outras, e en conclusión no litoral, na altura, no ano 1906, a Coruña con 20 voos importados e 20 parellas de arrastre é o principal peirao de pesca de arrastre peninsular. Poucos anos despois teñen que empezar a marcharse porque xa van acabando por aquí a abundancia. Entón, empezan a marcharse a probar por outros mares vírgenes, que daban moito máis. Mentras que os de Mugardos marchaban para Lugo. Libertade de pesca ou autorregulacións? Seguimos a pregunta. A historia conta nos vencedores, pero cada época histórica escolle os seus referentes. Isto é algo que non nos poden negar. Nos dá gana de escoller tales referentes. E entón, se nos enteramos, vamos a comparar quenes eran aqueles
aqueles mariñeiros, mas empezamos a veros ben. E vamos a comparalos co Código de Conducta para unha pesca responsable. Esta é a gran máxima da pesca sensible, da pesca inteligente, da pesca permitida actualmente. Xa leva 25 anos funcionando este código, está en todas as legislacións, concretamente na galega, recoñécese a inspiración do código, no articulado, e o ano pasado aprobouse en Madrid a Lei Española de Pesca Sostenible e Investigación Pesqueira, que son dúas das máximas da FAO. Pesca sostenible e investigación pesqueira. Entonces é como reconocer, acatar a autoridade da ciencia, non? Moi ben, pero para entender ben o que fixo a FAO, vamos a coller outro exemplo. Como reaccionan os nativos e como reaccionan os forasteiros ante a riqueza dun mar. Temos Islandia, que ben sabedes que aí, non sei, unha cabra malamente o ten. O sea, ou comen peixe ou teñen complicado. Bueno, focas. Carneros tamén. Carneros tamén. Carneros. Bueno, hoxe terán granxas e tal. Pero é unha xente acostumbrada ao peixe, non? É fundamental para eles. Entonces, aí temos todos esses marcos que non se ven moi ben, pero marcan as millas digamos, as millas propias, ¿no? De pesca exclusiva. Entón, empezamos, o gran cambio é no 52, despois no 56, salta a 12, no 72 a 50 e no 75 a 200 millas. Ben, a quen afectaba isto? Bueno, a varios países que iban a pescar ali, fundamentalmente os ingleses. E entonces se produce as guerras do bacalao. Cando os islandeses reclaman esas millas para deles e os ingleses dicen que non, que eles van a pescar igual. Entón inventaron un sistema de cortar iso o rastre. Iba unha patrullera islandesa e cortaba iso o rastre dos... Entón inmediatamente os ingleses empezaron a mandar as súas patrulleras dobles. E hubo 3 etapas. Hubo algún morto de accidentes de abordaxes e estas historias, e rematou xa no 70, cando Islandia amenaza con salirse da OTAN se os ingleses non se van dunha vez. Entón o primo mandou parar a cousa. E, efectivamente, acabouse o problema, pero foi unha pista para todo o mundo, que ben defende ao mar a xente local, como os outros lles importa un bledo, non? Ben, entonces, con ese criterio, fixo o seu código no ano 95, cando se aprobou as 200 millas universais. Se aprobou o ano anterior, e entón, aprobárase no 82, pero tiñan que firmar non sei cantos países. Por fin, chegou ese número, e entón xa quedou como para todos. Entón, inmediatamente, fan o código de conducta. Por qué? Porque agora somos países propietarios, digamos, dos caladoiros, porque en 200 millas xa tes todos os caladoiros grandes, os que van a defender o seu tempo, porque a cousa iba cada vez peor. Ben, de maneira que pasa hoxe en día a pesca artesanal, máis ben pouco intensiva, non? O sea, a pequena escala, como les gusta chamar, porque artesanal eran aqueles que facían as redes e tal. Isto xa non, pero a pesca a pequena escala está sendo fomentada por todos os mares, perseguida a pesca ilegal e non declarada, está en grandes océanos e os grandes barcos, a pesca sostenible en calquera parte do mundo, e que se considera que crea 6 veces máis emprego, consumes 8 veces menos combustible, produce 4 veces menos descartes e recibe 200 veces menos subvencións. Segundo o consenso científico, é máis ecolóxica, máis eficiente, máis sostible. A pesca a pequena escala é a maior esperanza dunha pesca sostible e a seguranza alimentaria mundial, según a FAO. Que ten en conta que hai millóns de xente vivindo da pesca, millóns. Existen O próximo artículo que vamos a publicar chamase así, da sabiduría do 19 a ciencia do 21. E conclúese: existen tantas similitudes
entre as sabedorías do 19 e a ciencia do 21, guiándonos polo Código de Conducta, que as ribeiras de pescadores tradicionais debía reconocerse a condición de precedentes. Aqueles ignorantes analfabetos que non merecen ser reconocidos nin recordados, resulta que polo que fixeron e polos feitos que deixaban a vista, bueno, na miña opinión, merecen, polas coincidencias co que dice a FAO, actualmente merece se lles recoñeza a condición de precedentes da ciencia actual. De feito, no Ardentía, que vais a poder conocer mañá, publico un artigo cunha bióloga do IEO, do Instituto Español de Oceanografía de Vigo, que resulta que dice que a veda daquela xente antigua que eles siguen ese criterio hoxe en día por ciencia, despois de investigar, de facer probas de las rías e tal, non sei que tal, chegan as mesmas conclusións que aqueles. Entonces, a mellor algún día empezamos a xente máis capacitada empeza a divulgar por aí as cousas e, bueno, podemos escoller uns referentes moi cercanos a nós e mudamos o paradigma social extractivista de enriquecerse uns poucos estragando o común por creando unha nova cultura mariñeira na que se sume as sabidurías propias e as ciencias do 21. Isto é factible perfectamente. Literatura, se queredes afundar. Onte, Sergio París falou deste libro. El, desde a perspectiva das aves marinas. Aquí tamén vai un artigo sobre eso e vai un artigo meu que vai contando toda esta historia. Este libro está en internet. Tamén na revista Cátedra hai 3 artigos nos 3 últimos anos contando esta historia e todo eso. E na Ardentía, este ano, mañá va a presentar o número 16, no cal publico a 4ª entrega dunha serie sobre este período. Entón, se queredes máis información, aí a teredes. Por lo tanto, algún día, dentro dos anos, isto continuará e vamos contando como a evolución dos anos, se me permitides. Podese facer unha pregunta? As que queirades. O arrastre continúa, sobre todo os franceses, non máis ou non. Sí, bueno, sí que continúa, claro. Por aquí é o cerco. No litoral. No litoral, o sea, no Gran Sol e por todas partes. Sí. Acaban de aprobar a FAO precisamente, despois de 40 anos negociando, que os océanos, o 30% dos océanos quedan como zona vedada. Se queda reservado para a biodiversidade. Quedache a pregunta, bueno, e os 70 restante que vamos facer? Que tedes pensado? Probablemente machacando o que se pode, porque ahora están coa minería tamén. Os eólicos. Os eólicos, bueno. O arrastre continúa. O que pasa é que se lle quitas as subvencións, se lle quitas o consumo, que non é sostible, están vivindo da subvención. Cando non chegamos a ese supermercado e vemos o corno da abundancia, eso é cartón pedra todo. Eso é cartón pedra. O que hai é escaseza de todo. Entendes? O que pasa é que seguimos vivindo, non sei como, pero bueno, aquí sigue funcionando. Noutros lados non. Me permitides diapositivas máis? Vamos a ver, si estades para o ambiente, vamos a ver, en Euskadi, cando estuve en Euskadi outro día, que decía, falaba dunha plataforma galega, me dixeron eles, mira, aquí resulta que en Cantosales esas millas xa temos avisares. Entón, é como unha invitación a sigue para diante. Por qué? Porque resulta que todo aquí outro é navegar encima de peixe. Entonces, lles falta nada, salinetan e chegan a terra nova sobre peixes. Pero en Galicia, que? Galicia somas un pouquiño e volves para casa.
Quero decir que a xeografía influye moito nas actividades, non? Pesqueiras. E, por exemplo, chamou a atención esta noticia de que según sople o vento do Sáhara, as nutrientes que aporta ao mar, resulta que o peixe vai tras delas. E entonces hai épocas do atún no sur, no Golfo de Guinea, e hai épocas de atún no Sáhara. Entón non sabían os romanos, pero tamén os saben locales. Entonces eles salen coas súas pateras, salen a pescar cando toca. Pero resulta que a unhas pouquiñas millas hai barcos galegos, hai barcos chinos, hai barcos non sei que, e entonces dice Greenpeace que constata como las multinacionales, muchas de las españolas, están arrasando con las reservas pesqueras de África Occidental, que son el sustento de buena parte de la población local. Muy bien. Estos son pateras, un porto de Mauritania. Mauritania é un deserto. Ou comen isto, ou cando se sacan as cabras, ou os camelos, de bus. Bueno, este recuadro é ese de hoxe. Esas son pateras que van a pescar e se resulta que non hai, ese o porto outra vez, eu contei que se unha idea máis ou menos de unas 4.000, non? Moita xente vivindo isto. E se non hai, que fan? Que fai a xente? Que nos temos pateras. Veñen as pateras para aquí. Que? Veñen as pateras para aquí. Xa. Por de fame. Vale. Pero tú es que fai Bruselas. Non era 200 millones de euros a Mauritania para frenar a saída de cayucos. Pasa a ser claro, non sei que, tal, non sei que. Vale. E entonces, efectivamente, ¿no? Pero eso se foi sempre. Actualmente estas grandes empresas, de barcos tan grandes, acaban con todo. E se non hai restrictos, acaban con todo. Non nos botaron de Terra Nova, máis de Noruega. Cando lles interesaba a eles. A bacaladeros. A eles interesa de defender aquilo. Claro. O cabo está aí. Acabamos co bacalao todo. Sí. Non quedaba ni semente. Sí. Y, en fin, entonces estamos en ese equilibrio inestable. Claro, e agora que nos invenimos un pouco os países africanos con campo. A mí fixo un comentario, comentábame un señor de redes que xa morreu, que era carpinteiro, e iba ao bacalao, pero como carpinteiro, non como pescador. E dicía que pescaban tanto que non o daban, o sea, se congelaban, non? E o resto iba morto para o mar, o sea, pescaban máis do que podían recoller. Si os descartes. Foi un abuso, foi unha, pois unha rede máis pequena, non? Para... Había tanto, e se acabaron, falando do bacalao. Si o arrastre ten eso, sigue, os Sigue cortado. Pero xa a mesma historia. É a mesma historia. Non variou nada. Está igual. Sí. Hombre, hai uns límites, hai unha visión que agora queren meter cámaras. Oye, si eu tuve moito trato con mariñeiros destos de altura da rastrera, de Pescanova, por exemplo, moitos, e din, eles, claro, defenden os intereses deles, que o arrastre que non fastidia tanto como din, porque tamén di o fondo como se fora unha terra que aran e produce máis, e non tamén se Sí, ese exemplo. non sei se non mentir, Foi non tamén. Pero o problema é que a biodiversidade pode ser para alguna especie, pode valer ese sistema novo. O sea, unha vez que hagas, alguna especie pode apañarse. Pero para a biodiversidade é o natural o medio ambiente. A biodiversidade. É que esos barcos grandes xa non é a opinión do mariñeiro, é a opinión da empresa. Claro. Pesca, arrasa e listo. Aquí era a xente con a súa sabiduría, que eran bastante máis sabios. Porque tiñan que comer deso, todos, os fillos, e entón tiñan outra cabeza, tiñan outra mentalidade. Achegaba, isto por eso insisto en a cuestión cultural, eles sentíanse parte da naturaleza, o sea, se actuamos daqui, intervenimos ben, e se nos perxudica, nos beneficia, o sea, somos parte da movida. En cambio, os outros non, os outros compro dous voos, non renta.
Pois vendo, compro dúas fábricas de electricidade. Ese tanto lle ten. Ele non está obligado. Se lle permite a lei, o fai. Non está obligado a sentirse parte do... máis a súa cabeza, desde Adam Smith, xa 200 anos antes, xa non a naturaleza é un almacén. E que está esperando que vayas ti ali a enriquecerte. E os pobres que non saben, que aprendan. Non que morro. O que, bueno, Enterrar, morrendo, sí, morrendo. e isto está, claro, a xente se empeza a saberlo todo de outras partes, non? E os latinoamericanos están dando duro en ese sentido, non? As comunidades de... Porque aquilo era un... Aquí entraba calquera, non? O sea, pasa que, bueno, entonces a cuestión ideolóxica. Por que ignoramos en redes toda esta historia? Porque ignoran en Pontevedra, porque ignoran en Sala, sí, moi ben. E por que se ignoran en redes tamén? Isto lo perdeuse porque, por casualidade, ou houve intención de decir xente analfabeta incapaz de transmitir conocimientos útiles. Quen dixo eso? Os que ganaron. Non? Quen o dixo? Os que ganaron. Por que o dixeron? Porque os que deixan sin referentes. Aquí en redes. Eso pasó en todos los ámbitos, en todo o país. Claro. O capitano que chegou fixo que ti. E cada vez máis. Exactamente. Bueno, fixo que lle deixaran tamén. Claro. Agora estamos falando do mar. Falamos das fragas. É que me estaba acordando de esta... Quen fixo as fragas? Ministerio, entre otros niveles, ¿no? Con esto los amigos. Muy bien. No todos los armadores eran unos campones, ni muchísimo más. No, vamos a ver. Somos, ni a principio de siglo, eran los mismos habitantes que la Edad Media. O sea, el problema ahora lo tenemos muchísimo más agudizado, quiero decir que somos muchos más. Entonces, Sí. en Irlanda se morían de hambre cuando lo de la patata, ¿no? Y no pescaban nunca. O sea, no sabían lo que tenían. Fueron los gallegos los que fueron a pescar allí y les descubrieron lo que tenían y no daban frío. Pero eso que tú comentas pasó en Cobas. En Cobas, la gente de Cobas vivía de la tierra y utilizaba la pesca únicamente los fines de semana por aquello de comer algo diferente, ¿no? Y viendo lo que hacían los de Sala, los de Ares y tal, que llegaban a Cobas y cogían percebes y cogían récords y tal, y luego vendían, cuando estos hombres hacían este tema, los de Sala, a veces se quedaban a dormir en Cobas, si había mal tiempo, había una cosa que quedaban, iban a la casa y comentaban con los de Cobas, aquellos de Cobas preguntaban, oye, ¿qué haces? Vamos a recoger sus herramientas, eso leva a Colombia, se vende, tal. Entonces empezaron a hacer Cobas, a coger marisco para vender en Colombia. O sea que una cosa igual a esa. Hay una cosa tamén moi interesante que é que en Cuba os viveristas galegos tiñan unha forma de pescar moi curiosa, non? Pescaban con liñas, con anzovas, entón botaban a 12 brazas, máis ou menos, que estaba o peixe. Entón, cando subían, pesaban máis de 12 brazas, tiñan que facer unha perforación na vexiga natatoria, porque senón a vexiga reventaba e o peixe morría. E se trataba de botalo no tanque, no viveiro, e mantelo vivo durante un mes. Entón mandan un estudioso daqui do goberno de España a Cuba, que en Cuba era español, para que estudiara o tema dos viveiros, porque habían tido noticias de que eran moi rentables, de que tal e que igual. E rentables eran porque moitas das casas que hai en redes de estilo modernista, os cartos viñan de aí. Bueno, entón, mandan a este home. E o home, fixo un artigo, me parece que non mandaxe ti, parece que non mandaxe ti eso. Fixo un traballo explicando como facía a pesca e tal. Entón, chega un momento en que quere explicar toda a perforación da vexiga natatoria e
e o home fai uns términos moi curiosos, que di, como esta gente analfabeta, os mariñeiros, que era certo, moi pouquinho sabía ler, fueron capaces de descubrir que perforando la vejiga natatoria el pez podía vivir un mes o 2 meses dentro do tanque de vivero. O sea, como esa xente analfabeta, inculta, chegou a facer estas maniobras de dicir, no, si pescamos máis de 12 brazas, hai que coller. Me dice un mariñeiro en Cuba. Estuve na Habana, falei con mariñeiros, que precisamente era do Puente de Oro, e me dicían, sí, vamos a ver, coller a chaina, levantabas de a gacha, e mismo debaixo da aleta metías un canuto como se fora un bolígrafo, un canuto, e pinchabas, e facían, claro, soltaba o baile. Entón, en ese momento, o peixe xa era podía vivir a nivel, vamos, sin profundidade. Entón, este home se asombraba de eso, de que mariñeiros, sin cultura, sin nada, foron un todo. Que quer dicir isto? Isto quer dicir o que tives dicindo de que é moi importante ter en conta a cultura dos mariñeiros de Ribeira. Por que? Porque estes homens durante séculos foron capaces de facer moitas cousas, e sobre todo de manter a pesca, que non se degradara o golfo, que houbera diferentes especies. O sea, entón, realmente, estas cousas nos dan unha idea do que significa conservar ou recuperar esas tradicións. É moi interesante, por iso a mí me gusta moito o que fai saber. E as mulleres tamén, E Non se as olvida mulleres. as mulleres. E tamén as mulleres, tamén. Trabajo, No hay todo, la sazón, la venta y todo. Bueno, daremos como aplauso, non? Bueno,